A ver, señora concelleira, vostedes sí que anclada no pasado levades vos 3 anos gobernando, porque, se non me equivoco, no plan de axuste que traemos a dar conta pon terceiro trimestre de 2014. Creo que é o partido que está gobernando no terceiro trimestre de 2014, non é os que estamos aquí sentados na oposición. Digo porque cando fala do pasado e fala de herdanzas ten que saber o que trae a pleno e a que etapas fai referencia. É a interventora a que lle di que vostedes son con negligente gestión en la ejecución del gasto, concertación de gastos por encima de las capacidades financieras del ayuntamiento, realización de gastos no obligatorios. Iso dino a interventora no informe, non é que non o inventemos nós. Vostedes sigue falando da débeda que se encontraron e que por iso tuvieron que facer frente a este tipo de créditos. Gustaríame saber canto a débeda está xerando o Partido Popular mensualmente neste Concello, porque según datos de intervención estamos falando de 150.000 euros mensuais. É a etapa do seu goberno, volvo a repetir, etapa de goberno do Partido Popular, non etapas anteriores. E tamén me gustaría saber que vostede fala de que se aplicou medidas de axuste. Me gustaría saber que numere, por favor, dentro do pleno e que sí que se recolle en ata as medidas de axuste que aplicou o Partido Popular a máis de reducir 2 alquileres e quitar 4 teléfonos móviles, que iso é o que nos consta a nós. Que medidas de axuste aplicou e a canto ascendeu o importe da aplicación desas medidas de axuste na economía do Concello? Relativo ao que di dos orzamentos, só faltaría que despois de 3 anos de estar gobernando e que non trouxe nin uns orzamentos a pleno, só faltaría que fóramos os que estamos aquí sentados, os que dixéramos en que partida recorta. Móllese vostede para os seus orzamentos e dígalle vostedes aos veciños que ten que recortar porque non saben levar a economía deste Concello.